Un pouco pasada por agua celebrouse o pasado martes a festa da empanada no Castro de San Amaro, en Chantada. Multitude de veciños e visitantes desplazáronse a todo lugar para gozar dun día de troula como cada ano. Pandillas de amigos e familiares cun nexo común no seu menú campestre, a empanada. De carne, de bonito, trouxemos un pouquinho de todo, pero bueno, tamén trouxemos, bueno, tuvemos aquí o Martín co de Carballiño, co pulpo, moi bon, por certo, e nada, o mítico. Cal é a máis demandada? Home, a min gustame moito de bonito, a de atún, no? Pero bueno, aquí de todo un pouco, será empanada, empanada é. Que iso, desde aquí de Chantada? Bueno, da Barrela, Chantada, da comarca, non? Das cercanías, digamos. Unha pandilla moi grande, non? Sí, a verdade é que sí. Está moi ben, está no barco menos de xente, pero... Ademais montastes aquí, pois, un apaño, non? Para a chuvia. O tempo non acompaña, eh? Pero faltar non podemos faltar, lógicamente. Pasaron unha xornada na que se protexeron da auga ás veces do xeito máis ingenioso. A cita é un referente para a comarca e tamén para xentes chegadas de outros puntos que cando van repiten. Vai indo un pouco de auga para se chove que chova. Auga e algo máis, non? Porque aí non levas auga precisamente. Bueno, aquí levas o que un pode, pero se chova que chova. E que tal foi este ano? A pesar da chuvia, vexo que a xente está igual ou se cabe máis animada, non? Home, se chova que chova, o que digo sempre. É que mentre nos mollamos por dentro, por fora igual. A pasalo moi ben. Eso sempre. Moita música aquí no chiringuito da Alameda, non? Da xente da Alameda. Bueno, no chiringuito da Alameda e en todos os outros chiringuitos. O que pasa é que agora cadrouno, bueno, aproveitamos para que nos inviten a uns cafés, a unhas copas, o que queira tomalas, claro. Como estamos dentro da parroquia nosa, pois, bueno, xa ves, de feito, no fondo, síntese cancións que non é só a gaita, non? Cancións propias do grupo do Cantares do Arma. Unha festa sin música, unha romería, que isto para min é unha romería, non? Unha romería sin música non vale para nada. Desde logo. Gracias a vos. O ambiente festivo contaxou a todos os asistentes que veñan e onde veñan fano dispostos a facer gala do humor e a ironía. A policía aquí sempre fai falta, non? Na festa da empanada. Pero estou para sacar multas, non para botalas. Non son como os outros. Que está contratado polo concello? Sí, por unha Chantada. Entonces a xente que vayan a multar tense que pasar por aquí? Sí, eu son que sacar multas, os outros son os que as botan. Que tal está pasando na empanada? Moi ben, moi ben. Ainda non me deitei, viñen de Chantada, estuve con estas chicas a noite, ainda viñen para aquí agora. Que aguante, eh? Bueno, hai que aguantar, non queda máis remedio, que as festas vanse. Cantos anos ten vostedes? 63. Pois siga así de ben. Bueno, cómpreme ben, xa tropezo bastante. Non será culpa da edad iso? Os tropezos de hoxe non serán culpa da edad? Bueno, influye todo, non? Algo influye. Ya a bebida. Que tal o estades pasando, chicas? Ben, ben. Creo que vides moi conjuntadas, moi ben ataviadas. De onde vides? De Ferreira. É a primeira vez que vides a empanada? Todos os anos. O sea que é unha festa que... Por que vos gusta? Por a juerga. Pulpo, empanada... como chaman? Tortilla. Croquetas, tortilla... A base de todo é o alcohol. E, bueno, co día este de chuvia que fai, vides ataviados así, en plan hawaiano? Un toldito así, un pouco tal, pero agua por dentro ou agua por fora. Moitas. Vale, de nada. Chao. Por que vides sempre aquí a Chantada? Non cansa a festa da empanada? Cansa. Son moitos anos. Cansa, a festa cansa, verdad? Levamos moitos... Eles son novos, pero xa levamos anos. Cansa un poquinho, pero bueno, hai que facer un pouco de tripas corazón e arrimarse. Pois moitas gracias. Vale. A vos. Sodes unha pandilla moi grande, de onde vides? Desgairón. Habituais, é o primeiro ano? A mí o primeiro ano, para eles xa van moitos. E que ten esta festa da empanada que tanto vos gusta? O ambiente, a xente, todo vai ben. Que tal se levan logo os rabudos cos papeiros, os descairon cos... No momento ben, levámonos ben. Nenos e maiores aproveitaron cada un o seu xeito a festa da empanada. Comilonas, xogos e moita música conquistaron tamén os que se desplazan doutras zonas de Galicia. Moi ben. Tocando aí o tamboril? Sí, cos amigos.
la Festa de Empanada con los amigos de BCRA. ¿Son de BCRA? Sí, bueno, son de Santa, pero vivo en BCRA. Ese señor. ¿Es la primera vez que vienen a la Festa de Empanada? Es la primera vez que vengo aquí a este pueblo. Y quiero que se sepa en Galicia donde estoy. ¿Y qué le parece esta festa? ¿Qué le parece? Muy bonita, muy bonita. ¿Y la pandereta? De maravilla, la pandereta de maravilla. ¿Qué tal va esta empanada? Uy, xa tiña antes, ahora más. Parece suizo, pero es de Chantada. No, son de Nogais. ¿Es la primera vez que ven? Bueno, a Chantada ven llegada más veces, pero no a esta feira, no. ¿Y qué tal está discurriendo la cosa? Bien, bien, bueno. No para que no debemos tocar mal, que deseamos chover. ¿Cómo te llamas? Martina. ¿De dónde eres? De Barcelona. ¿Y la primera vez que ves a esta festa? Sí. ¿Y gustache? Sí. ¿Por qué? No sé. ¿Qué fixeches? Estuve allí. ¿A qué? A una cosa que es así. Es como un disco. ¿No te molesta la lluvia? ¿Eh? ¿No te importa que llueva? ¿Vas a bailar un poco? No sé. Al final da tarde a festa desplazaríase cara a parte baixa do campo, onde as actuacións de los televisores Malas Herbas e os Rastreros, das que ampliaremos información o vindeiro luns, conseguiron facer bailar o público ata o remate desa cita campanada.